No verán de 1948, a tranquilidade da parroquia de Dorneda, no concello coruñés de Oleiros, viuse truncada por un dos crimes máis brutais que se lembran en Galicia. Na mañá do 23 de setembro, na finca coñecida como La Brava, no lugar de Arillo, un home desatou unha violencia inimaxinable contra a súa propia familia. O asasino era José, un cidadán mexicano orixinario do estado de Jalisco, alcume polo que sería coñecido na Crónica Negra. A súa esposa era María, unha moza nada en Nova York filla de emigrantes galegos. María non era unha muller calquera. Durante a estancia do intelectual galeguista Daniel en Nova York en 1938, ela traballara como a súa secretaria e intérprete. Segundo algúns investigadores, María podería ter sido unha axente dos servizos de intelixencia estadounidenses, a futura CIA, encargada de vixiar os movementos do líder político tras a súa viaxe á Unión Soviética. A parella casara en México en 1947, pero a relación axiña se deteriorou. María, xunto coa súa nai e a súa irmá Encarnación, regresaron a Galicia para instalarse na casa que mercaran en Arillo, fuxindo de José. Con todo, el seguiunas cruzando o océano. Aquel fatídico día de setembro, José iniciou a súa matanza na alcoba matrimonial. Asasinou a María asestándolle 17 coiteladas. A súa sogra, que acudiu ao escoitar os berros, recibiu 15 puñaladas. A súa cuñada Encarnación tamén foi asasinada con 2 feridas mortais. Tras o triplo crime, José prendeu lume a varios documentos que pertencían a María, posiblemente relacionados coa súa etapa xunto a Daniel, e intentou incendiar a casa para borrar as pegadas, pero os veciños lograron sufocar as chamas. A pesar da brutalidade do crime e de que naquel momento estaba vixente a pena de morte en España, José foi condenado a só 25 anos de prisión. Algúns historiadores especulan que a leve condena puido estar influenciada pola información que el ou a súa muller posuían. Cumpriu parte da súa pena no cárcere da Coruña e logo foi trasladado a Canarias, onde a CIA tiña instalacións. Tras cumprir só 15 anos de condena, José quedou en liberdade e refixo a súa vida nas Palmas de Gran Canaria, onde volveu casar e tivo unha filla. Pero, oh horror, repetiríase. En xuño de 1976, 28 anos despois do crime de Arillo, José volveu matar. Asasinou a súa nova esposa e a súa filla de 10 anos con golpes na cabeza e un estilete no corazón. Tentou usar o mesmo método, prender lume á casa mentres fuxía nun voo cara a Barcelona. Pero o incendio comezou antes de tempo, o que permitiu á policía descubrir os corpos e alertar as autoridades. José foi detido no aeroporto de Barajas durante unha escala técnica, despois de intentar provocar un pequeno incendio no propio avión. Os psiquiatras diagnosticáronlle unha grave psicopatía, incapaz de sentir remordementos nin compaixón. Foi internado nun centro psiquiátrico, onde finalmente se suicidou en 1979, poñendo fin á historia dun dos asasinos máis cruéis da nosa historia recente.